Cal é o cometido da reunión de hoxe? En que consiste? Vamos a empezar a traballar cas mesas de participación da Axenda 21 local. Esta é a primeira mesa, é a municipal. Despois teremos unha mesa mixta que vai a ser poblacional, asociativa e empresarial. Nesta primeira reunión vais a facer un pouco unha diagnose de cual é como se atopa o Concello en temas medioambientais, sociais e económicos, e vamos a propoñer desde o Concello o que serían as líneas de actuación do convenio de núcleos sostibles para o ano 2008, co fin ou co propósito de que a xente que este na mesa nos la valore e nos dé a súa opinión e tamén nos pode aportar outras ideas para actuacións nese sentido. Tedes feito xa algún estudio dos principais problemas do Concello? Se fixeron entrevistas a algúns sectores no Concello e se está facendo unha recopilación de información, unha diagnose do Concello. Eso se está facendo a través dunha empresa contratada para este fin que se chama IDON e de momento están elaborando o estudio, non hai un estudio firme aínda. Pero se pode falar xa de algún problema principal que destaque? Algunhas das cuestións que chamaron a atención é o tema da calidade da auga e no barco o tráfico tamén foi algo comentado, pero que non hai aínda un informe definitivo sobre o tema.